Partido Popular nesta ocasión, a verdade é que de claridade, vostede falaba de claridade, pero miren, vostede foi bastante escuro, espeso, mesto e mesmo desorientado no que quería traer aquí. O seu argumentario é digno de non traer nada, porque vostedes ignoran precisamente que a Directiva Europea no artigo 6.1 establece potestades aos Estados membros para crear exencións. E o Estado español deu se conta e dixo, bueno, vou crear dúas exencións. E podía ampliar o catálogo de exencións, e non sei o que pedimos, porque estamos en contra deste canon que lesiona gravemente os dereitos de acceso á cultura, o dereito á información e o dereito de educación. E o propio Estado, como era consciente dixo, creou a exención para as bibliotecas de centros docentes. Por lo tanto, era consciente que o dereito de educación se estaba atacando. Era consciente. E mire, os propios autores din que sí, os dereitos de autor, pero non desta maneira. O Estado ten a potestade de negociar de outra maneira os dereitos de autor e non facelos sobre o corpo dos dereitos da cidadanía, porque eso sí que é grave. E vostedes ignoran iso, porque vostedes, lógicamente, detrás de todo este proceso de ataque aos servizos públicos, o que está, e alertan algúns expertos bibliotecarios, o que está en xogo, se se acepta este canon, o que está en xogo é a progresiva desaparición das bibliotecas, alertaba a Navas, como xa lle di, a progresiva desaparición das bibliotecas como servizo público, plenamente público, para caer nunha progresiva privatización e todo sería por pago. Isto é o camiño que quere unha Europa mercantilista, claro. Pero nos, a alternativa galega de esquerda, lógicamente, non está nesa Europa mercantilista, está na defensa dos dereitos da cidadanía. Con respecto ao apoio dos grupos da oposición, pois agradecer, lógicamente, ás achegas do PSDG, do Grupo Mixto e do BNG. Con respecto ás emendas que achega o PSDG, imos aceptar únicamente a 2.bis como engadido, porque todas as demais emendas, entendendo o espírito na que se realizan, entendemos tamén que se saen do objetivo directo desta iniciativa, que é solicitarle a Xunta de Galicia ou no Estado español a exención de todas esas entidades que prestan uns dereitos básicos e un servizo público esencial como é acceder a cultura, acceder a información e ter o dereito a unha educación digna. E, por tanto, nese sentido, pois, agradecer o apoio, pero que só para que a Presidenta tome nota, aceptaremos a 2.bis como engadido, nada máis. As outras, pois, non as podemos aceptar, e nada máis. É dicir, yo, Pepe, que repase, que lea a directiva de novo, porque, desde logo, o seu argumentario foi bastante